Titiriteiros, ¿qué tal familia? Boa tarde, tarde 76, titiriteiros, titiriteiras, 76 tardes, titiriteando para no titiritar. Qué ben, qué alegre estou hoxe, sábado, un sábado co tempo un pouco revolto, un pouquiño revolto, porque temos por aí a tormenta acechando, pero bueno, que eu tamén agradezco esta choiva así, que parece que dá vida a estes olores, estas sensacións. A quen temos hoxe? Hoxe temos a un gran home, a un gran xornalista, a un home que está entre o mundo do xornalismo, entre o mundo do emprendemento, encántalle o fútbol, coñecémonos no ámbito do rural, no ámbito polo amor aos nosos produtos. Tivo unha infancia revolucionaria totalmente. Despois nos contará un pouquiño máis. Ten conexión con Proba do Brollón. Despois tamén nos dirá por que. É un home que as veces que estiven con el eu aprendí moito, ten unha familia espectacular e para min é un privilexio e un placer darlle paso no programa de hoxe a Carlos Macía, conectando, que xa probamos aí atrás e non poidemos. Temos por aí a Morris, temos por aí a Isa. Hola Morris, hola Isa. Vamos a conectar con Carlos, que estades conectados e conectadas e benvidos a 76 tarde de Jesuis Titiriteiro. Vamos a ver, hombre. No me lo puedo creer. Por fin. No es real. Venme a pellizcar, Rubén. No puede ser real esto, ¿eh? ¿Qué ¿Cómo tal? estás? Eu Muy ben bien. aquí. Bien, pues nada. Recién llegado a la playa, se ha hecho dicen. Os había ¿E que qué aprovechar. tal? ¿Cómo Bien, estás tío. na praia? Muito calor, ¿eh? Uf, yo Sí. creo que esto demasiado. Para solo el mes de mayo, ese dito de California, más real que nunca, pero pega mucho, ¿eh? E que tal a xente? Mantén as distancias e tal. Non sei que dicirche. Eu creo que de repente chegou esta ola de calor e pasamos de 2 meses de ese medo de estar todos aí a ver que Sí. pode pasar. Ahora hai como un relax de decir, bueno, chegou o calor, non pasa nada, xa non hai casos. Eu esa euforia é un pouco perigosa. É un pouco Sí. perigosa porque o inimigo é invisible. E segue por aí, é dicir, se seguimos confinados, se seguimos cunha situación excepcional, é que aínda temos o problema con nós. Mentre non teñamos unha vacina, o problema existe. E mentre eso non entendamos, o que pasa é que é moi complicado, eu tamén entendo a xente. Carlos, Claro. entramos 3 meses sen tomar unha cerveza. Claro, entón, buscar ese equilibrio Non é fácil. non é sinxelo, pero bueno, creo que a xente máis ou menos mantén a distancia, ben é certo que a praia que fun eu tampouco había moitísima xente, pero claro, esta situación trasládala a unha grande cidade, a É un Barcelona, a problema. Málaga, a unha praia como a de Riazor, un día, un sábado, un con calor, e que faz? É que é moi complicado. É incontrolable. Solución, ir para Ríos ou ir para rural, esa No, está. no, no, aquí estamos tranquilos. Aquí estamos tranquilos. Oye, que é o que máis ¿Qué? aprendiches ti, Carlos, deste confinamento? Deso no que ao mellor non caíras antes, e dixeras, joder, macho, algo que che fixera clic. ¿Sabes o que aprendín? Sobre todo creo que unha lección. Que non somos invencibles. Que os cartos non o son todo, porque neses días onde morrían 600 persoas diarias, ou falábamos cunha frialdade, sabes, era como algo, hoxe 730, hoxe 640. E aí había xente de todas as condicións sociais. E ti dicías, coño, ni los que van a la clínica Ruber se salvan desto. E moitas veces ti no día a día non eres consciente de que somos vulnerables. É dicir, e tivo que aparecer algo como isto para que fuera capaz de deter o mundo, porque detivo o mundo. O sea, eu creo que é a primeira vez na historia que se detén o mundo, porque cando foi a Segunda Guerra Mundial, os americanos entraron máis tarde, pero eles seguían ali, o mundo seguía de outra maneira. Isto detivo o mundo. E o está detendo aínda, porque isto continúa. Nos agora estamos un poquinho mellor, pero en Sudamérica, que comeza agora o inverno, está sendo durísimo. E iso tamén é outra lección. Solo miramos pro noso. É dicir, pero ti ves agora a situación de Perú,
de México, de Ecuador. Brasil. Brasil, eu estive en Perú hai apenas un ano. E claro, é un choque moi complicado. É dicir, unha cidade como a Lima, que ten 12 millóns de habitantes, que non ten metro, que eso é como un formigueiro constante de xente, distí. É que como o virus entre aí, xa non te digo nada de África. Falo xa dunha sociedade civilizada, pero claro, que non teñen os nosos medios. Eso vai ser durísimo. Entón, temos que ser conscientes de que ata que teñamos unha vacina, realmente non estamos fora de perigo. Porque nos pode tocar a calquera, por moi mala sorte. Aparte, o que ti diseches, hai outro tema que parouse o mundo. Este virus, este inimigo invisible, fixo que todos deseemos o mesmo, Carlos. É unha reflexión que nos ten que facer pensar, porque eu creo que como seres humanos tenos que facer reflexionar que todos estábamos pensando o mesmo, volver á normalidade, cando antes, en moitos momentos, rechazábamos e Sí. odiábamos esa realidade ou normalidade, É non? que ninguén estaba preparado para isto. Bueno, logo temos leccións como a dos sanitarios, lóxicamente. Leccións humanas de xente solidaria no día a día, de xente que estaba ben e que tiño afán de axudar aos outros, a xente maior que sabía que podían ter problemas, que non podían sair da casa a facer a compra. É dicir, pequenas accións, pero xestos de xenerosidade. Eso creo que tamén é outra gran lección. Somos vulnerables, pero que creo que hai un trasfondo, unha reflexión de dicir xuntos e como se pode superar todo isto. Eu creo que outra gran lección. A parte negativa, pois eu creo que a clase política non estivo á altura, polo menos no noso país. E é duro dicilo, pero para unha cousa onde o inimigo está claro e temos que ir todos da man, logo saberá tempo de buscar responsabilidades, de dicir isto tiñámolo que ter feito desta maneira, ou este home en concreto actuou mal e debe, non digo pagar, pero ten unhas consecuencias, pero neste momento temos que ir xuntos da man. E non se está facendo tampouco. Mira en Portugal, por exemplo. Tanto as veces que miramos a Portugal por enriba do ombreiro, pois eu creo que nos están dando unha lección en todo isto. Que boa reflexión, Carlos. Que lle sobra e que lle falta ao noso país? ¿Falasme de Galicia o falasme de España? Vouche falar de Galicia, veña. De Galicia. Pois mira, eu creo que a Galicia o que sempre lle faltou foi creerse a enerxía e a capacidade que temos. É dicir, sempre tiñamos ese complexo de que éramos inferiores aos demais. Pero xa desde a época dos nosos avós. Aí van a Castela a recoller o trigo ou a segar a erva, non? Como incluso na emigración, éramos como os achantadiños de todo. Eu creo que temos un potencial enorme. Eu creo que temos que creer dunha vez, xa non só a nosa xeración, senón os que formamos parte deste país, os meus pais, os nosos avós, a nosa xeración, os que veñen por detrás, de que temos recursos para facer moitas cousas e cousas importantes. Porque hai galegos que están triunfando en todos os gremios, en todos os sectores. Ese é un exemplo. Quitémonos dunha vez, ese complexo que a veces ainda mantemos de, bueno, non sei que. Eso non aturo. Eso de que estamos nunha esquiniña, os de Galicia, o Celtiña, a mí esas cousas non me gustan nada. Nunca me gustaron. Non sei. ¿Tú crees que iso tamén se traslada ao idioma? Bueno, eu creo que co idioma tamén temos un problema, eh? Eu creo que, e amais eu son moi crítico comigo mesmo, eu digo ás veces a María, joder, que pouco lle falamos en galego aos nenos. Digo cho de verdade, a veces digo a mí mesmo, e dame rabia, porque eu falo ben o galego porque meus pais me falaban en galego todos os días, non hai outra receta. Onde se fala mellor o galego no rural, porque a xente do rural fala o galego a diario, é a súa lingua. O estrano para ele se falará en castelán. Eu creo que eso estámolo perdendo. Eu creo que esa corda cada vez é máis finiña e non podemos permitirnos que rompa. Porque eso sí que sería algo imperdoable para todos. Porque é a nosa cultura, é a nosa esencia. E temos que presumir de ter unha lingua propia. Igual que os asturianos teñen o bable, queren que sexa unha lingua oficial, nós temos unha lingua oficial. E eso creo que é algo do que temos que sentirnos orgullosos polo mundo inteiro. E creo que ás veces non nos damos conta da riqueza que temos, non? Algo que igual os cataláns e os vascos sí saben apreciar e sí saben valorar. E con eso non estou dicindo que cando veña alguén a Galicia teñamos que falarles en galego. Non. Falo que nós mesmos utilicemos e empreguemos o noso idioma. E hai xente que segue vendo galego como, bueno, esta fala en galego. Sí, ¿Sabes? sí. E Sí, iso é sí. algo que creo que xa tiña que estar superado. Son cousas do pasado. Temos por aí conectado a Isa Pérez, Sesiña, e temos por aquí a outro xornalista, o que eu admiro moito tamén,
é que xoguei con el ao fútbol sala con Freddy Leis, que estábamos bueno, no mesmo equipo. Freddy Leis, ten xogado con nos no equipo da tele, eh? Solo elevamos a un partido, porque fixo un par de sombreiros, un caño, e xa dixamos, Freddy, non volvas, é mellor que non volvas. Xa chamamos a Rubén Ríos e con eso chega. Está conectado César Méndez, un saúdo. César Méndez. A eterna promesa. Oye, ti falabasme de que os teus pais te educaron no noso idioma porque che falaban nel, pero, joder, macho, pobres pais, tío. Tiracheste dun balcón, escondicheste dentro da lavadora, os veciños tirabanlle garbanzos como si foran dardos. Ti deberías sentirte un pouco incomprendido, non, Carlos? Eu era o demo, tío. De feito, hai veciñas que me din, joder, que a túa nai ás veces levábate amarrado a man. Sí, eu entendo que a miña nai tiña que facer eso. E hoxe en día, que vou á aldea ou vou por ali, os meus nenos tamén son inquietos, as cousas como son. E ás veces dicen, joder, non paran. E me din, Carlos, fan falta 5 Danielas e 5 Mateos para chegar a como eras ti, eh? Entón teño que calar. Pero bueno, fixen as moi maldas. Sí. O día que me metin na lavadora non me atopaban. Ahora, eu atrevíame con todo. Pero bueno, logo chegou aí un punto de inflexión, debeume aparecer a cordura de algún xeito e cambiei, pero si, era traste. Cada día un pantalón roto. Cada día. Sí, ni rodilleras ni nada, non había maneira. Hai outro momento da túa vida que bueno, que a mí me fixo moita gracia, non? Porque ti tes dous fillos mellizos, sí. Eu son fillo de mellizo, sí, sí. Quería que me contaras como é ese momento que, claro, como pais ides buscando un fillo e aparecen dous. Como é esa noticia? Como a partir de aí os gastos se multiplican por dous? Uf. Contanos, porque eu hai moita xente que nos está seguindo e me gusta que que estas conversas, entrevistas, xenerenlle tamén un pouco de entretemento, pero sí tamén algunhas farramentas. Contame como foi ese momento. Tolei directamente. Mira, María estaba de 6 meses. Fomos ao xinecólogo, acórdome perfectamente. Estabanlle facendo, bueno, pues, para mirar que estaba todo en orden, ¿no? Eu lembro perfectamente mirando pro monitor, porque o doutor era moi... Oye, Carlos, comprueba tal. Eu miraba unha pantalla Toshiba, lembro perfectamente como se fara hoxe. E me di, hombre, ¿ve usted eso de aí? Eu non entendía nada. Mire. Dixo, bueno, pasou algo, a saber. Que pasou, doutor? Fíxese, non ve? E lembro as palabras. Es un embarazo gemelar. O de a palabra gemelar, eu aí creo que me baixou algo por equipo do esófago. Bueno, Dios. E ao principio foi un shock, porque claro, automáticamente cambia todo. De feito, tivemos que cambiar de coche. Eu tiña un coche de 3 portas e dixen, isto non vale, non pode ser. E fomos comprar, xa empezamos a mirar carriños de dúas, sabes, de dúas prazas. Era máis caro o carro dos bebés co que me pagaban a mí polo coche. E eu dicía, coño, a ver, o coche meu, ele vale un eléctrico, ten cabalos, anda ben, vale que teño que vendelo. Pero, coño, aquello foi horrible. Pero, bueno, ao final, teste que amoldar a todo. Os primeiros meses foron durísimos, moi duros. Porque os ser dous, claro, imagínate, eu algún día hasta topaba contra as paredes. Non había noite, non dormían, porque encima non dormían. E menos mal que eu daquele ainda tiño turno de fin de semana. Pero aquello era... Acababas con un, deitabaste o outro. Veña, de pé, dabas o biberón. Veña, durme, dá os gases, non sei que. Despois dunha hora conseguías dormir, deitabaste o outro. E así todos os días. Entón, os meus amigos que ahora teñen fillos, sobre todo os que teñan nenos, bueno, non quero unha queja, eh? A mí non me vengáis con quejas. Xa non se atreven, eh? Non quero unha queja. Pero ao final sales adiante. E ahora, claro, ahora tes orgullo, non? De que todo saliu ben. Pero claro, pero foi duro, eh? Cosas como son. E fixestes o traballo un golpe. Como ten que ser, Rubén. E como digo, primo meu, encima fixéchelo co cheque bebé de Zapatero, cojonudo. Claro, cuadrou nesa época. Oye, cuadrou nesa época. Levache unha decepción moi gorda, macho, cos payasos da tele. Uf, éramos meus heróis de pequeno, eh? Cando viches que non tiñan superpoderes...
Acórdome que eu sempre tiña na porta da habitación, aí teña Gabi, Miliki, Fofito e Miliquito. A máis, eu creo que arrancara, como era demo, eu arrancara o típico cartel que había na rúa de cando viñan, arrancara o enteiro, ali o puse na miña tal. Pero bueno, a medida que vas crecendo vas dicindo, bueno, a ver, sí, está moi ben, pero como que falta algo. Pero sí que teño que recoñecer que durante os meus primeiros anos de infancia, aquilo para min era maxia. E aí tamén é unha reflexión que faz ti. Eu creo que a xeración dos nosos nenos, ahora lles pos aquela imaxe da española en branco e negro de como están ustedes, e dirían, bueno, isto de que va? Sabes? Eu creo que hai cousas que nos vivimos e que agora non ten nada que ver. Vamos a outra velocidade, a outro ritmo, a todo. Total. Hai outro tema que me interesa moito comentarche, porque houve nun momento da túa vida que coñeciches a unha persoa que, bueno, é unha persoa moi coñecida hoxe a nivel estatal, que entrevistei eu outro día, que é o xornalista Gonzo, non? Como foi a vosa amizade desde pequenos? Como vos coñecestes? Bueno, pues, a Gonzo coñecino no colexio, desde que teñamos os dous seis anos. A máis o de Gonzo se lle quedou daquela. Era González, González, Gonzo. Se lle pusemos Gonzo daquela. Encima cuadrou que todo, éramos máis ou menos do mesmo barrio, xogábamos o fútbol no mesmo equipo, acabamos juntos estudiando a carreira na mesma cidade, e dicir, había moita confianza incluso entre os nosos pais, éramos case como irmáns, estábamos todo día xuntos. Entón, imagínate, anécdotas as que queiras. Encima, ele era tamén inquieto como a min, bueno, pasábanos de todo, pero bueno, moi ben, moi ben. A máis, eu estou moi orgulloso de que lle vaya moi ben as cousas. É un tipo que ten moito talento, moi humilde, porque eu coñezo a moita xente que chega a ese nivel, bueno, créense xa os donos, non digo os donos do universo, pero que xa teñen outra capacidade, que só en outras ligas, e el non é desa maneira, el ten outra pasta. El segue sendo, bueno, xa o comprobaste na entrevista, creo, segue sendo un tipo humilde, un tipo que presume de Río Torto, da súa esencia, e bueno, vale para isto, ten talento, e creo que está facendo moi ben, moi ben, moi ben. Pero o día que colleste esa bicicleta para facer uns quilometriños e ao final se complicou a cosa, e que pasou? Esa foi a típica aposta de nenos de 14 anos. Non hai huevos a ir en bicicleta hasta a guardia. La expresión non hai huevos la conocemos todos e deu moito de sí. Desde Vigo, collimos dúas bicicletas, non eran roubadas, pero non las deixaran, nin sequera eran nosas. Acórdome que esa noite quedamos a dormir na súa casa. Os seus pais non estaban, estaban na aldea. E os meus tampouco. E pensaban que quedábamos ali. 50 kilómetros debe haber desde Vigo a Guardia. E tiñades cantos anos? 15 anos. 15 ou 16 anos. Eran as bici normaliñas. Tiñan, deben ter dous platos. Non eran como as da hora. É dicir, e hasta Bayona fomos ben. Hasta Bayona era todo llano, falso llano. Pero al chegar a Bayona, pasa o parador, vencho aire ese de frente, ese norte. Non había maneira, Ruan. Entre o que o cu doía, porque claro, non estar acostumado a andar en bici, chega o momento en que o cu apreta e xa te sentes incómodo. E non dábamos, tuveronnos que vir buscar. Imposible. Joder, que recordo de infancia. Imposible, pero claro, eso xa te queda na retina para sempre. Claro, sí, sí. Ti que eres xornalista, Carlos, como é o teu día a día nun día de traballo? Para trasladarlo a xente, porque evidentemente ven aí eses dous, tres minutos, pero sí. como alguén que non teña coñecemento de como é un presentador, un xornalista como a ti, é o traballo que desenrola, como non lo definirías? Bueno, na televisión depende un pouco no turno en que traballes. Non é o mesmo traballar no matinal, que é o que estou facendo habitualmente, que me levanto sobre as 5:30 da mañá porque o informativo empeza as 8, entón, bueno, un poquinho recollo o traballo feito do día anterior pola noite, e, bueno, vas un poquinho buscando as fontes, imaxes e algún partido do día anterior pola noite, bueno, máis ou menos temos un esquema de traballo feito. Non é igual se traballas no matinal que se, por exemplo, traballas na fin de semana, que cando hai toda a actividade deportiva, cando se producen todos os partidos, hai unha escaleta de traballo, hai unha serie de reunións, e organizamos o traballo. En función de como se xan os partidos, te ibas elaborando. Eu, desde logo, son desos que presumo de traballar na televisión de Galicia. O sea, eu estou orgulloso, igual que falábamos antes do galego, e que, ademais, unha da esencia da nosa televisión e a defensa da lingua, ¿no? Eu estou orgulloso de que teñamos medios públicos propios. Que cometemos erros, seguro.
¿Que hay cosas que se pueden mellorar? Desde logo que sí, pero temos unha tele nosa. É unha tele de proximidade, que fará as cousas a veces mellor ou peor, pero que se pasa algo en Pontareas ou na Mariña Lucense, como está acontecendo agora con Alcoa, a tele está ali. E unha tele, ademais, que ten un trasfondo desde o ano 85. E todos crecimos, ca xeración do Xabarín, polo menos ti máis eu. E xa había en tele... Eu lembro o primeiro día que empezou a tele, eu estaba diante ali na carta de asuste, o 25 de xullo de 85. Porque, joder, aquilo era algo histórico para nós. Había a primeira e a segunda, e había unha tele que era nosa. E agora conta xa xente que ten 60 e tantos anos que se van a presubilar, e que se están subilando algúns, de como era aquela tele, daquela ninguén sabía facer televisión. Aquilo era unha especie de experimento. É igual que o tema dos nenos. Ao final todo sae. Se lle pos país son as cousas saen adiante. Sae. E eu sinto moi orgulloso, e creo que como galego deberíamos sentirnos orgullosos de ter unha tele e unha radio pública como as que temos. Tú crees que agora, cando saiu esa polémica de compañeiros que, bueno, evidentemente defenden os seus dereitos, ti crees que hai censura nos medios públicos? Sí que hai censura nos medios públicos. E non debería vela. Eu creo que debería haber instrumentos para que iso non acontecese. Nos medios privados é outra cousa, porque os medios privados, ao final, son empresas privadas que teñen uns intereses económicos, empresariais, e ademais ti tes a liberdade de poñer a televisión que ti queiras ou de comprar o xornal que ti queiras. E ademais, eu son dos que penso que un periódico ten unha ideoloxía e debe apostar por esa ideoloxía, porque está lle transmitindo unha serie de información e de valores ao seu tipo de lector. É dicir, haberá xente que le dé todo, pero seguramente o lector do diario ABC non é o lector do diario eldiario.es. Seguramente non é o mesmo. Haberá xente que consulte moitas fontes. Incluso na profesión facémolo. Pero cada lector ten a súa plataforma, a súa óptica. Que acontece? Que nun medio público é diferente. Creo que aí temos que ser moi rigurosos. E eu creo que ademais o control político debe facerse doutro xeito. Hai unha campaña en marcha dos Vendres Negros onde moitos compañeiros solicitan e solicitamos que haxa un consello de informativos que de algún xeito se canalice para que toda esa información se faga dunha maneira máis objetiva, e hai que dar ese paso. Temos lo que dar, temos que seguir nesa guerra, porque eu creo que o que non pode ser é que os medios de comunicación públicos estén ao servizo do poder. E ademais, esa é unha frase manida que moita xente pensa que así, e ás veces acontece. Non hai que ter medo a dicilo. Moitas veces pasa. E eu creo que algo que se por Deus en día, e ademais con toda a competencia que hai, e con todo o conglomerado de medios digitais que existe, temos que ser máis rigurosos. Porque en xogo está a nosa supervivencia como medio público. Hai unha cousa que nos uniu moito a ti e a min, que foi, por un lado, o fútbol é pobre. Aí ven Rubén Ríos, que venga subiando, venga subiando. A ver, pa xente, pa audiencia que nos está vendo. Eu e Carlos nos coñecemos a través do fútbol, compañeiros da profesión, sí. Íbamos a xogar e ti nos invitabas ali a festa de pobra, non? Sí, que viñendo a festa de Cereixa, o primeiro fin de semana de outubro, e sempre levamos algunha ficha estrela pa xogar. E ti xa vi, bueno, ti xa eres un fixo do equipo, lóxicamente, xa eres un máis. Totalmente. Hai dous anos levamos a David Perdomo e con David Perdomo dice, David, ti sabes xogar o fútbol? Sí, claro que sei. De que xogas? Pues, media punta interior e decía Meteiro Carrera, ti estás vendo iso? E o primeiro xogador que lle manda o balón escapa do balón. No! Nos pensábamos que era un desmarque, pero claro, era continuo. David daba o balón e escapaba do balón. Decía, non entendemos nada. Aquilo foi un desastre. Menos mal que logo fixo un monólogo e arranxou uno. Pero claro. O partido foi un desastre. Bueno, era unha festa, non? Eu creo que... Eu sempre dicen que o deporte tense que misturar ca festa e como saber facer as cousas e pasalo ben. E empezou como unha edición, facelas unha broma, e levamos case 20 anos con esta historia. Sí. Meu Deus. Tú imagínate agora que para ese partido che propoño a xogadores e xogadoras e ti termos que colocar no campo. Tesme que Veña. Decir en que posición os colocarías... E definirmo cunha palabra, ou definirmo, vale? Veña. Benedicta Sánchez. Benedicta Sánchez, sería capitana do equipo, desde logo. A máis levaría o brazalete e teria que estar ao lado do árbitro mirándolle os ollos e dicíndolle tira a moeda ao aire e xa falamos agora. Pareceme perfecto. Donald Trump. Donald Trump, uff.
Eu poñería o con Manolo do Bombo, fíxate, na grada. Porque é un tipo que fai moito ruido, pero no campo non é efectivo. En cambio, na grada sí que sería efectivo. Porque é un tipo que está feito a que as mazas, e sobre todo os ultras, ya fagan caso. Con Manolo do Bombo. Vale, Galloso. Galloso. Bueno, Galloso, se sabes que é campeón de España de lanzamento de martelo, creo que. O sea, cuidado sí, con Galloso. Sí, sí. Pasa que pola fisionomía que ten, lateral dereito. Eu creo que diría Galloso. Eu visualizo en esa parcela, derecho. Esa parcela é a túa. Por aí non pode pasar nadie. Lateral dereito. Roberto Vilar. Roberto Vilar. Roberto Vilar podría ser un centrocampista elegante. En tres cuartos, hasta que hubieran co balón, claro. Pero bueno, así, del cariño como está ahora, xogando entre líneas. É un personaxe que pouco a pouco foi crecendo. Yo creo que ten a simpatía de todo o mundo, eh? Porque creou un formato, además, como o Land Rover, que o que decíamos antes, conseguir además que un formato en prime time funcione, moi complicado. E el con esa fórmula, cambiando algunhas cousas, consegues a ter unha marca propia. E además que ve moitísima xente o programa, famosos de toda España, que van encantados do seu programa. Tipo que vale a pena. Totalmente. Feijó. A Feijó. Pois eu poñería de dianteiro centro. Porque creo que un tipo elegante. Eu creo que unha persoa que non sei se sabe facer as cousas ben ou non, pero aparenta facelas moi ben. Entón, bueno, vamos a poñer os balóns para que remate. Veña. Non é deses que sudan a camiseta, eh? Tipo que sempre vai tal. Eses nove, sabes, eses nove que había elegantes, tal. Dámela que yo la empujo. Eu poñería aí. Gonzalo Caballero. Gonzalo Caballero. Gonzalo Caballero, pues una media punta, tense que entender con Feijó. Vamos a poner ahí un lado o otro. A ver si vamos a provocar un momento. Que claro, ahí. O signo futbolístico que me pides es muy complicado. No sé, que no sé tampoco. Non... Yo pondría arriba, al lado de Feijó. Por lo menos que se entendan entre ellos. Entramos arriba, con Bombo. A ver. Perdomo. A David Perdomo. Uf, pondría uno banquillo, tío. Vale. Despois do que vimos, é mellor que o teña no banquillo. E Touriñán? Touriñán. Bueno, Touriñán podría ser un Mauro Silva, eh? Tipo así grandote, que ocupa campo, que ten maneiras, además ten labia, deses que saben dar mensaxes ao resto do equipo. Equilibrio, centrocampista. Que ben. E como lle chamaría o equipo? Como lle chamaría o equipo? Os artistiñas, non sei. Os artistiñas. Por lo que me puxes de cinto, artistiñas chamaríalle. Hai outro momento na miña vida que recibo unha chamada túa que me fixo sí. Moita ilusión, sobre todo porque noteite emocionado, notei a persona que compartes a vida con María. Que tiñades un proxecto de emprendemento, me gustaría que nos falaras dese proxecto de emprendemento e como hai moitos emprendedores, emprendedoras que nos están vendo, como empezaste vos, o vosso proxecto de emprendemento dende a base pedindo consello, despois formulando a empresa, despois, explícanos como empezaste ese cal é o vosso proxecto de emprendemento, Carlos. Bueno, eu creo que a clave de todo é especializarte en algo. Entón, bueno, claro, que falar ben de alguén que te xote o carón non é sinxelo. Eu creo que a María fai moi ben as tartas, ela fai tartas pero, caseiras. Pero falo eu, se che toco o tema é porque me encantan as tartas. Se che toco o tema é porque quero ben a María, é porque é unha gran emprendedora e unha valiente. Sí. Bueno, primeiro saber o produto que queres facer. Facer algo que estea ben, esforzarte. Ela fai tartas caseiras, é dicir, son tartas que no tempo aguantan moito tempo, que non leva nada químico. Tamén é un produto onde ela o que fai é que o impacto visual sea moi bo. Como dicimos, o acabado, non? É dicir, que a xente cando ves esa tarta diga, jo, isto ten unha pintaza espectacular. Eso tamén é algo moi importante. Por suposto. Pero o que fixemos foi estudiar o mercado, é dicir, ofrecer ya algo a alguén que ten esa necesidade e que lle poida sacar pues, beneficio no seu propio negocio. Entón, bueno, é lo que está facendo é traballar para restaurantes, principalmente. Tamén temos unha carteira importante de clientes particulares, pero normalmente ten unha serie de clientes afixos, non? Que son restaurantes na zona de Santiago, da comarca. E, bueno, a verdade é que a fórmula funciona.
porque o produto é bo, porque Santiago é unha cidade que se amolda o que la fai, non é unha cidade onde teñamos 40 grados nin ningún verao moi duro, é unha cidade que ten moito turista, é unha cidade onde o turista aprecia os bons produtos, e polo tanto, pois, bueno, esa foi un poquinho a ecuación para que todo funcionara. E logo hai que quitarse, a veces hai que quitarse ese medo de enriba, de, buf, claro, ela tamén tiña ese temor, ese non funciona, pero ese habrá que tentalo. E se non funciona, pois pechamos a outra cousa, pero hai que tentalo. Porque o que non pode ser é, bueno, non o vou facer, e logo basta quedar sempre con esa espiniña, sabes? E ela, ao final, daste conta de que algo funciona porque ti tes talento, porque faz un esforzo diario, porque tes moito traballo, e eso ten unha recompensa. O que falábamos antes, non? De que a xente unida consegue cousas, consegue objetivos, de que ninguén regala nada. Eu son desas persoas que creen no destino, moito. Eu creo no destino, eu creo que hai xente que ten mala sorte na vida, e hai xente que, ao mellor sen esmerarse moito, vaille todo perfecto. Creo no destino. Pero é como a todo, non? Se faz os mantementos do coche no seu momento, seguramente o coche dura máis. Se non fumas, o normal é que non morres de cancro de pulmón. Igual sí, igual non. Pero esas cousas axudan. E isto é o mesmo. Se ti faz un bo traballo, te esforzas, chegará un momento en que algo ten que salir ben. Pero non esperemos a que as cousas caían solas. E non teñes medo de tentalo. Eu non creo neses fracasos. Xa, eu teño dito ela moitas veces. Se un día hai que cerrar, cérrase e ganarás desa experiencia. E ti sábelo tamén por experiencia propia. Cantas veces te tens que levantar e desa caída aprendiches moitas cousas. E como se aprende? É como se aprende? E ese é outro complexo que temos que superar. Non sei se en Galicia ou non, pero hai que tirar para diante. E se algo non funciona, aprendamos por que non funciona, saquemos as conclusións positivas e tiremos cara ao outro lado. Pero que non podemos estar esperando que algo aconteza, a que pase algo. Non, non, así non son as cousas. A capacidade de intentar creo que é fundamental e a veces me alegra escoitar estas palabras porque sei que estás educando nestes valores a dous seres humanos que son os teus fillos. Pero mira, hai unha frase que a mí me impactou con respecto ao que ti decías, Carlos, na miña infancia. Bueno, no meu entorno familiar sempre meu pai, miña mai, tanto meu irmão, son xente emprendedora. Pero si é certo que eu escoitaba, non neles, pero eu cheguei a escoitar algunha frase na miña infancia que é: neno, estudiai para non manchar as mans da terra. Tú imagínate, Carlos, que a frase lle deramos a volta e fose: nenos, estudiai para potenciar a vosa terra. Claro. Cambiaría moitísimo. Moitas veces, por eso me sorprende, cando ti levantaches o teléfono, ao fin e ao cabo, eu creo que Galicia está moi ben a tecnoloxía, está moi ben as naves espaciais, e todo isto, pero que, se nos definimos por algo, é polo sector primario. E claro, creo que nesta crise quedou clarísimo que o rural hai que protexelo desde outro punto de vista, que a ese home que traballa no campo, a esa pastora, temos que protexelos e abrazalos de outro xeito, porque senón algo non estamos facendo ben. E falo de todos, non falo dos políticos solos, porque aquí tamén nos centramos moitas veces en insultar ao político de turno e non nos miramos a nós mesmos. Estamos mercando no mercado local, estamos apostando por eses profesionais por 20 céntimos, que os gastan máis meter o coche no parking de X centro comercial. Sí. É dicir, con todos os respetos ao centro comercial que todos temos que vivir. Pero agora están nós, Carlos. Este paso témolo que dar nós. Sí, mira, a reflexión que che facía antes. Igual en Santiago non o vemos tanto, ou en Galicia, pero toda a xente da nosa xeración que foi a Madrid a traballar e que lle vai ben a vida, logo coincides con el no verán na aldea e din, joder, eu teño que facer 2 horas entre que o collo tren cercanías, logo o collo metro para chegar ao traballo. Isto é vida. Escoita. E dicir, vale, pois, tens que lexer tamén o teu campo, pois, vas te dedicar a terra, vas coller unha granxa, e dicir, tamén hai un sector terciario e hai pequenas vilas importantes no mundo rural, e dicir, non todo se ten que levar a, se vives no rural, tens que dedicar a plantar repolo. Non é iso. E ti se habla, ademais, podes dedicarte ao mundo de embutido, a moitas cousas, pero é o que significa vivir no rural, o que significa vivir na aldea, ter esa sensación de decir todo o que sale da terra é un produto que temos que cuidar, que é noso, e darlle ese valor.
igual que con temas de idioma, esa ventaja que tenga gente de interior respecto a gente de la ciudad, porque parece que hay ese, uf, es que le hablan gallego al niño. Habla en gallego. O sea, es como un mantra que ainda no superamos, que tenemos que superar. Me parece mentira, ¿no? Que luego falan ese otro galego en la tele que no hay que entender. Son esas cosas que no acabo de entender. Cada un falo galego que puede y que quiere. Yo galego de zona de Ríos no igual que galego de CEU de Camariñas. Pero galego. Por sorte. ¡Claro! Porque tenemos más variedad de dialectos. Pues y esta es la riqueza que tenemos. No podemos, que somos cabezos. Un más un, dos. No, es que esto no es así. Esto no es simplificado. Entonces, bueno, yo creo que el tema de rural, mucha gente se está dando cuenta de eso. Hay mucha gente, además, que de repente cambia su vida, compra una casa, compra una leira, cambia de... yo reconozco que no debe ser sincero hacer eso, pero tenemos que dar de cuenta, sobre todo, además, toda esa selección de gente que pasó muy mal no durante la COVID-19, que la selección de tus pais, dos meus, gente que vivió de aldea, la mayoría de ellos. Además, como me decía mi pai, manda carallo, macho. No somos hijos de posguerra. Son de primeros dos años 40. Cuando acabó la guerra civil, en Hacémonos, no había nada. Había un poquillo de leite y un anaco de pan, no había nada. Tuvimos que ayudar a nuestros países a levantar este país que estaba destruido y medio dividido. Cuando llegó a nuestra mocidad, la mayoría de nosotros tuvimos que emigrar o a Suiza o a Francia. Algunos habían de emigrar porque sus países emigraran a Cuba o a Argentina. Trabajamos como cabros, viñemos aquí en época de democracia, levantamos a España do bienestar, como digo, y ahora, cuando se ha fuera la crisis de 2008, y ahora, tenemos que quedarnos a pensiones a sudarvos a vos para estar con netos. Ella, hostia, es decir, date cuenta que una generación a dos nuestros países que ayudaron a tres generaciones. Los sus países criaron nos a nos y ahora sudan nos con netos. E inda por arriba son los que peor están pasando con esta historia. Y ese entra de May Rubén, que nunca renegará de sus orígenes, ¿eh? Es gente que me dice que chiri, vamos para la aldea fin de semana, que hay que ir a ver a no sé quién, que te salí a tus tías, que hay que ver aquí la casa como está, que hay que ayudar una matanza a no sé quién. Y eso dame mucho miedo, e igual que acorda que se rompe con galego. ¿Qué va a pasar con nuestra generación y con nuestros hijos respecto a cómo te es a casa de aldea? ¿Tienes cómo te es a casa de tus avós? Eso dame mucho miedo también. Mira, no puedo romper ese nexo. Eu fágome una reflexión y una pregunta, Carlos. Hay en Galicia, eu recordo nas aldeas, bueno, podemos velo agora, o muro de pedra púxoselle perlita blanca. A lareira eliminouse do salón porque cheirábamos a fumo, porque daba cinza. Sin embargo, a nosa idiosincrasia é esa. Claro. É dicir, Galicia é unha aldea grande. Cando entendamos que Galicia é unha aldea grande e que pensa e procesa igual, unha señora que pasea cun bisón de pel todos os días por a Rúa da Real, que unha que está no rural e pasea por unha rúa chea de galiñas, pero o proceso mental é o mesmo, creo que cando conectemos con ese mundo, porque eu sigo vendo rechazo dos que vi entre xente, e creo que eso non suma, Carlos. Eu estamos nun momento que creo que nos ten que facer pensar, e creo que caemos nun momento en botar culpas. Non vale a pena ahora botar culpas. Que podemos facer cada un de nós nesta situación para dar o primeiro paso? Creo. Mira unha cousiña. Lémbrate, por exemplo, o día que te vin eu traballando no Festival da Luz. Sí. Además, acórdame que eu estaba cun grupo de amigos e me dicían, vou saludar un momentiño a un amigo meu que é Rubén Ríos. Otor, sí, Otor. E ti estabas sudando como un porco, perdona, sí. Cortando chourizo de inferno, cortando pan, poñendo churrasco sin parecía. Aí o tes. Dando produto a xente, a máis aquelo estaba espectacular. E logo, xa, cando me explicaste onde viña embutido todo aquilo, e diste, joder, aí está, esa é a esencia nosa. É que eso non é o producto. Vale que estaba nun festival como de Luz, que é un festival que se amolda ese tipo de producto, non? Ali había mazás da nosa zona, das patacas, pero iso que temos que facer? Defendámoslo noso. Deixémonos de comprar butifarra ou de... collamos chourizos nosos, que son os vos. E defendámoslo noso producto. É que eu teño claro. E creo que non podemos... Esa cadena non pode romper. Non podemos deixar que rompa.
¿Cómo se chama o negocio vos o onde está situado, Carlos? Bueno, o negocio noso chamase Cousiña Rica e está no Milladoiro. É un obrador de tartas. Bueno, o que te dicía antes, nos traballamos por unha serie de clientes a máis ou menos fixos, que máis ou menos saben o que necesitan cada semana, e logo é moito cliente particular que ten unha celebración ou ten calquera festexo, e tamén nos piden o que les precise. Qué sí. Ben. Nos dice Manu Santana, porque María é un artista e iso reflítese en todos os eidos da vida. Guerra Camba dice, Rubén, nos traes lo mejorcito. Muchas gracias. Creo que non fala polo programa de hoxe, Carlos. Creo que fala polo bueno, de onte. Bueno, que ti, menuda racha levas. Cantos levas? 77, non? Hoxe é o 76. Seguimos. Madre mía. Señores, desde Ríos para el mundo. Total, eu tamén o destino, dice, la gente unida jamás será vencida. Carallo, Carlos, que pareces máis bella que eu, dice por aquí, Trixi Celta, este celtista, e tú tamén eres celtista. Que eu sempre fui celtista, sí. Vou te mandar a facer o Camiño de Santiago, Carlos. Madre mía, no, sí. Non te podes levar a ningunha persoa, tes as necesidades básicas cubertas. Dime o Camiño de Santiago, sí, vale. Dime que tramo che gustaría facer e que tres cousas levarías. Pois mira, eu faría parte do final, faría desde León, porque a León teño unha aprecio moi especial, traballei ali 3 anos, sobre todo en Cantamazona do Bierzo. Aquelo sí que tamén é como unha especie de invernadoiro entre Galicia e León, non? A mesa en León, eso de chamarlles de Castela, non. León é León e os de Castela é outra cosa. Outra cosa que a autonomía agora este así montada. Pois eu fallo o camiño desde León, desde a catedral mesma de León, ata a catedral de Santiago. E que levaría? Levaría un blog de notas, porque uso moito de escribir as cousas que me van pasando. Sí. E seguramente levaría unha bicicleta, porque me gusta moito andar en bici. Eu creo que ademais o camiño desas rutas que se presta a facer en bici e poder disfrutar das paisaxes que estás vendo. Moi ben. Vou che dar varios nomes e tú me dices que che dan. Carlos, unha palabra, non? Unha palabra. No, unha reflexión máis longa. Carlos, vale. E Dolores. Uf. Ese sí que tuvieron que aguantar. Conmigo desde que era pequeno. Bueno, diría que son meus pais. Darían a vida por min. Desde que nacín hasta ahora, se fixera falta. Eu creo que con eso digo xo todo. É dicir, é un amor infinito. Infinito. Eu creo que ás veces digo a miña mãe que eu non sería capaz de querer algo a alguén tanto. A veces pasábase de voltas, dicíalle. Mimáronme moito, basta que fora fillo único para que eso tamén se notase, pero bueno. Todo o seu trazado desde que viñeron de Suiza e eu nacín foi por e para que eu poidera ser algo na vida, ou ser unha persoa normal, non digo ni mellor ni peor. Eu creo que foron conseguindo pouco a pouco. E teño que agradecer yo. Todos os valores que eu teño e que acadei son gracias a eles. Os meus pais tamén estiveron en Suiza. Eu leveinos hai 2 anos a Suiza, como fixeron as bodas de prata, leveinos e hospedeinos no hotel no que traballaran. Que experiencia. Pois mira, non sei unha viaxe que temos pendiente porque meu pai está deseando facelo tamén. E como choraron, Madre mía. Claro, volves ao mesmo sitio onde traballaches, pois 40 anos despois, imagínate. Eles volveronse no 76 e fomos a 2 anos, fomos no 2018, imagínate. Brutal. Un acto de bofillo. Quen era o Garrafús? O Garrafús era o meu avó materno. Polo que me contaban a min, era un tipo moi peculiar. Porque era un tipo que, cando iban de caza, era o que máis con eso escollía. Cando había que facer unhas tocas era o tipo moi rápido, cando había que xogar o fútbol era o mellor do equipo. Bueno, ainda me acordo cando me contaba as batallas da Guerra Civil, que é algo que, claro, eu explico ahora a Mateo e a Daniela que houve unha guerra. Como que houve unha guerra? Como? Sí, que houve unha guerra, e mataban uns aos outros. Pero, oi, e non pasaron tantos anos. Entón, esas cousas, a eles lles custa, non? E digo, mira, o vosso bisavó, o meu avó, estivo nesa guerra. E a máis estaba en primeira liña. E moitas veces pasaban as balas polo lado, como me contaba el a min, e tiraba o chan e facía o morto. Porque ele o que non era capaz era de matar a ninguén. Pero claro, aí había unha, bueno, como temos todos, ¿no?, un instinto de supervivencia
En ese momento contaba, che, non? El collía sangre, collía barro, enzoupábase e tiraba su chan, y a lo mejor aguantaba así 2 horas, porque quería salir de aquel momento. Porque él tocaba ya muchas veces estar en primera línea. Salvó, acabó la guerra, pudo volver. Además, lembro con moito agarimo cando me sentaba aquelas tardes con él e me contaba, a mí encantábame que me contara historias da guerra. Moito, moito. E un irmán do meu avó, que se chama Manuel, mira que historia máis bonita. Este irmán do meu, eles eran 11 irmáns. E este era un dos máis maiores. Este era un dos máis maiores. E para non facer, para non ir á guerra civil, él decidiu marchar a Cuba. Él marchou a Cuba cuns 23, 24 anos. Meu avó tiña daquela 18 ou 19, cando levaban 7 ou 8 anos. Chega a Cuba, viva a Revolución Cubana, además eso xo contaba él, tivo que estudiar mecánica con Fidel, arreglaba carros, arreglaba tractores, e por medio dun programa de Asunta, xusto antes de morrer con 94 anos, quiso volver a Galicia. Imagínate, él nos decía, esta señora, esa Amelia, yo Amelia cando me fui tenía 5 años, aquella nena cando ela volveu a ver tiña 83, 84 anos. Imagínate o impacto de deixar unha Galicia totalmente desfeita, un país atrasado, e de repente ver unha Galicia que estaba moito mellor que a Cuba onde ele estivera, porque ele viu unha Cuba de apoxeo, da revolución, de que todo iba ben, e de logo, pues esa, non sei como explicar, non? De que todo se foi morrendo, non? Ou indo cara abaixo. Ese impacto para él foi brutal. Lembro-me que él viñera nunhas navidades e o que non soportaba é que nos comeramos ali entre toda a familia e quedar algo no prato. Era algo que non podía... Dice, claro, pero como dejan eso aí en el plato? Por favor, guárdemelo que me lo llevo yo para allá. A súa filla era médico e me dicía que eles durante 10 días tiñan que vivir de 2 bananeiras e de cambiar productos e alimentos con cos veciños. E aguantaban, porque ao final afaste a todo. Afaste a todo. Pero claro, imagínate o cambio radical. Acordo-me que levaba no coche e me decía písela a la máquina, porque ele era mecánico. E nunca vira un coche que pudera pasar de 130 por hora. Pero sobre todo o que máis impresionaba ele era deixar nenos cando ele marchou por evitar a guerra e ver vellos que eran a mesma persoa. Que forte. Que impacto. Aquel era impactante. E morreu aos 3 meses de volver para lá. Estivo con os 20 días, chegou ali e dixo xa podo morrer tranquilo. Increíble. María. María, a que me aguanta. Que me aguanta. A que me aguanta y a que me asudan todo. Sí, é unha persoa moi, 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 moi especial. Moito, moito. Eu creo que a principal virtude que ten é que me atura. E como leva por dentro, no seu interior, pois moi agradecido con ela. Está sendo un trasecto máis ou menos perfecto. Que ben. E deucha 2 estrelas. Fala de esas estrelas. Buf, Mateo e Daniela. Antes falaba che do destino. Son totalmente diferentes, pero en todo. Físicamente, carácter, maneira de facer as cousas, é distinto. Criáronse na mesma casa, baixo o mesmo teito, démoslle máis ou menos a mesma educación, e non ten nada que ver. É como o negro e o branco. O cal demostra que, por moito que queramos impoñer as cousas, cada un ten a súa esencia e o seu talento. A ver, eu creo que igual que os meus pais trazaron a súa vida por min, eu creo que a miña vida estou na trazando por eles. Chega un momento en que cando tides un fillo cambia algo para sempre. Ainda me acordo do primeiro día que lle tiven que cambiar o pañal. E, bueno, naceu un neno, bueno, vale. Como dicir, eu non toco nada. Non, non, como que non tocas nada? Cambia o pañal e isto xa de por vida. E a máis sempre me acordo que nos dixera o médico, bueno, usted tranquilo, desde ahora, de bebé, hasta los 12 años, dan gastos. A partir de los 12, dan problemas. Decíamos así en broma, ¿no? Dicen que o que está en fillo non reventa, dicen. Non reventa. Xa forman parte da tua vida. É dicir, todo se condiciona con eles, todo, todo. Todas as decisións que tomas veñen condicionadas por eles dous, pero bueno, encantado. Lógicamente, un orgullo, un orgullo. Imposible aburrirte con eles. Con que palabra, con unha sola palabra definirías a Mateo? Mateo. Moi cariñoso. Moi entregado. Moito. Xeneroso. A palabra sería xeneroso. E Daniela? Valente. Ela tira pa diante. Daniela, ela tira pa diante. Logo caerá, esnafrarase, ela tirou pa diante. Eu digo, tira, filla, tira.
Siempre, como decíamos, caerá y se volverá a ser de antes. Tira, y tira. Mejor tirar que quedar quieto. ¿Qué me preguntarías tú a mí, amigo Carlos? ¿Qué te preguntaría a Rubén Ríos? Se volveras a nacer e non foras actor, nin foras emprendedor, nin vivieras no rural, e che dixeran, nace Rubén Ríos no barrio de Salamanca, en Madrid, fillo dunha familia acomodada, con a situación económica estable, moi boa, sería o mesmo Rubén que temos agora? Ou non? Seguro que non. Non. A ver, eu, a meus pais e a miña familia teño que darlle as gracias porque nunca tuve necesidades físicas, claro, materiais, pero sin algún momento tive outro tipo de necesidades que meus pais, por a educación que a eles lle habían dado, pois que evidentemente estou mogollón de agradecido a eles, son o motor da miña vida, pero sí é certo que en algún momento eu sentíme incomprendido. Vale, sentíme incomprendido na miña, me sentí fracasado incluso na miña infancia, na miña adolescencia, porque onte entrevistaba a María Fernández Hache, dramaturga e actriz, ela é mamá dunha gran estrela mundial de Daphne King, que foi a nena que interpretou xunto a Hugh Jackman. Sí. O personaxe da filla de Lobez, ¿no? E entón, claro, na entrevista dela me decía Carlos que ela se sentía incomprendida na súa infancia cando quería ser actriz. Faloche de o mellor 10 anos antes a cando eu nacín ou 8. Eu aí nesa época sí me sentía incomprendido. Entón, chegou un momento que tiña unhas necesidades que aqueles que me habían dado todo non me podían dar eso. E eu tiña que entender que eles non mo podían dar. Eu non podo ter rencor hoxe aos meus pais. No. Eu non podo ter hoxe rencor a esa xente que me dicía, eso é pa nenos de papá, carallo, estudia, traballa e fai tun home, la virgen, tal. Non. Entón, a min eso me fixo desarrollar un sexto sentido, Carlos, un sexto sentido para liderar o meu proxecto vital, que o meu proxecto vital sempre me dicen, eres actor, director, con que te quedas? E digo, mira, eu son un tío que fago que me gusta en cada momento e que intento xerar ferramentas ás persoas. Eu con esta entrevista, primeiro, estou no pasando ben. Segundo, entrevisto a aquela xente que creo que a xente pode aprender dela. Dame igual que sea máis, que sea menos coñecido. E me vou dun... mañá, por exemplo, temos a Iraide Rodríguez, que é unha nena con 15 anos, que por un problema no parto, por unha... Bueno, por unha cousa mal feita, quedou en cadeira de rodas, non? Sí. Entón, o que intento é aunar dentro da creatividade, da imaxen e do traballo que eu fixen e que me axudou a miña familia e demais, pois xenerar esperanzas, xenerar ferramentas. Por que quero tocar contigo o tema do mercado local e demais? Para concienciar. E creo que estamos nun momento cos que estamos diante dunha cámara, necesitamos xenerar ferramentas, esperanza. Si eu non vivira o que vivín bo e malo, eu hoxe non utilizaría os medios de comunicación, as miñas películas e todo o que fago para xenerar esas ferramentas, Carlos. E seguramente, Rubén, se non foras de donde eres, nin te criaras onde te criaches, as túas obras non serían como son. Seguro, porque eso percíbese. Nin sequera te pillarías Ríos, joder. Non, que ti... claro. Claro, mira, que... Eu sempre digo, mira, en todos os pueblos, en todas as familias, en todos os entornos, entornos, hai xente boa e outra menos boa. Temos que ser sinceros, vale? Entón, xente a que lle caes mellor e xente a que lle caes peor. Pero eu cando decido poñer Ríos é porque eu estou agradecido aos que me queren ben. Aos claro. que me queren menos ben non lle estou agradecido, pero doulle as gracias. Sabes por qué, Carlos? Porque o non querer desas persoas ou o non sonriso desas persoas faime fortalecer e faime abrazar máis o que me bota o sorriso. Claro. Polo tanto, eu un día estando con Mario Conde, comendo nun sitio do rural, preguntei, porque a min
chegou un momento da miña vida que vivir cunha marca como a miña, onde vas en Galicia te conocen en moitos sitios, uns te abrazan, te queren, como persona pública non podes caer ben a todo o mundo. Tuven que aprender a vivir con iso. E hai unha frase de Mario Conde, cos defectos, cos problemas que tería, sí. Non, que tal, que que lle dixen eu, Mario, vostede non ten rencor. E sabes que me dixo? Dixo, pra que? Si só me faría daño a min mesmo. Claro. Entonces, eso tamén te axuda a levar a vida desde outro punto de vista. E eu no seu día dixen, eu teño que chamarme Ríos, porque o que eu son e o que eu levo polo mundo, coño, ven daqui, é de estar miradas. Eu creo os meus personajes mirando esas señoras, eses señores, eses nenos. E si a min me vai ben, a moita máis xente do meu entorno lle vai a ir. É o que falábamos antes de o medo a caer, a fracasar. Hai que caer, para triunfar tens que caer. O que falabas antes do emprendemento. Bueno, que eu podería tal, pero buf, igual... Non, non, nin buf, nin nada. Hai que tentalo. Hai que poñerlle esforzo, dedicación, traballo. Hai que intentar especializarse en algo, tentar ser bon. Pero tens que intentalo. Non podes terlle medo. Hai que saber convivir con medo. O medo forma parte disto. Pero eso que ti dicías de que moitas veces esa xente que non te quere ben ou que... e que ti faz que esa enerxía se volva a teu favor e te fai ainda máis forte, isto é o mesmo. Cando un está nervioso por unha situación, ese medo incluso do directo tal, ao final acostumaste a dicir e que o día que un non sinta eses gusaniños na barriga, é que falta algo. Falta. Pero medo, hai que saber levarlo. Tiña un profesor en radio que me dicía, cando usted se ponga delante dun micrófono, recuerdo unha cosa. Al micrófono se le tiene respeto, pero nunca se le puede tener miedo. Y esto es así. ¿Medo a qué? Esas cosas no se ven. No pasa nada. Caes, valoras la situación y dices, hay que sacar lo positivo de esta experiencia, nada más. Es como la gente que está sin trabajo. Hay que levantarse a buscar. No podemos estar así esperando a que venga el trabajo. Y habrá gente que tiene muy mala suerte, que yo también la conozco, lleva dos años en topado, y dice, chico, votaremos unha man a todos, porque eu que non soporto que alguén que se está esforzando que tampouco teña sorte. Aí tamén é onde ten que entrar a boa vontade dos que estamos ao redor. Joder, se eres un papanatas que está de brazos cruzados e non fai nada, pois igual a que vou axudar, se teño que axudar a alguén, e aquel que ves que se esforza, que se esmera, e que sempre que se levanta cae, pois ese que hai que axudalo. Porque está tentando. E é como todo na vida. E ese pero que pasa? Que no momento que alguén cae, como a educación moitas veces é totalmente contrario ao mensaxe que ti estás lanzando agora, tú que a túa filla dicerlle é valente, tira, filla, tira, tía, terás que aconsellala, pero o problema é que chega un momento que na propia educación é, ten cuidado, mira que si cárvanse rir de ti, e ese medo, que, te, sí. que se van a rir seguro, pero que temos que convivir con iso, porque seres vos e menos vos, vai nos a ver no mundo. E sabes quen é os que máis falan dos que fan, Carlos? ¿Qué? Os que menos fan. Os que menos fan, claro. Porque son os que teñen máis tempo para todo. Efectivamente, nos quedan dous minutos. Quero primeiro darvos unha alegría a todos os titiriteiros e titiriteiras porque nos acaba de confirmar entrevista Antonio Carmona. Sí, señor. Ti, outro de Cantevila, Carmona, madre mía. Oxe, ti. Bueno, gracias, bueno, claro. No, no. Gracias, Carlos, porque eu este formato tamén o fixen para abrazar os que teño cerca. Xa, porque vos tamén me abrazades a min e porque tedes moito que trasladar. Polo tanto, valoro moito dúas cousas nos seres humanos. A salud, véxote ben, véxote con ganas. É o tempo. E hoxe dedicáchenos unha hora do teu tempo. Tes 40, 30 segundos para dicirme unha frase que te haixa marcado para darlle as grazas á audiencia. Mira, unha frase que sempre me marcou. A máis ten que ver co que estamos falando. Sempre, por moi mal que se vayan as cousas, hai que tirar para diante, aínda que só sea por simple curiosidade. Perfecto. 15 segundos. Para qué? Que necesitas agora? Nada. Que te bueno, quero pues... ben. Despedirme de ti, que fíxate, o do Instagram, que fora un problema no seu día, púseme unha noite e arranxámolo, coño. Que hai que tentalo. Todo ten éxito. Unha aperta forte, Rubén. Peña, titiriteiros, titiriteiras, mañá, Iraide Rodríguez. Grazas, Carlos, grazas. Adiós. Chao, chao.